Ola a todos e benvidos a unha nova videorecensión da canle de literatura do coleccionista de mundos. Antes de comezaren, creo que teño que aclarar unha cousiña así pequeniña. Cando comecei a facer os meus vídeos en YouTube, o primeiro que pensei foi que os vería, pois, non sei, xente de Galicia ou ao sumo de España. Mais non, resultou que máis da metade da miña audiencia é de México, de Argentina, de Colombia, de Venezuela, non sei por qué. Así que é moi probable que a maior parte de vosotros non entendades moito o que estou a dicir. Pois para todos os que sexades de fora e non sepades moi ben en que estou falando, estou empregando o galego. España ten a grandísima sorte de ser un estado plurilingüista e concretamente no noroeste e en Galicia non só falamos castelán senón tamén galego. Así pois, o galego é unha lingua oficial que descende do latín coa súa gramática, coa súa literatura, co seu todo. E xa que hoxe imos falar un pouco de literatura galega, como podedes comprobar no título deste vídeo, creo oportuno que había que facer esta recensión en galego. Así que, vamos para lá. E para todos aqueles que non sodes capaces de entender todo o que eu digo, vou vos propoñer que fagades un pequeno esforzo para tentar comprender esta lingua tan fermosa como é o galego. E o libro do que quero falarvos hoxe é Made in Galiza, de Sechu Sende. Comecemos polos datos principais e todo iso. A familia está a armar un alboroto incrível, mais teremos que tentar ignoralos. Vamos a facer como que non están aí, vale? A comezos de curso, como a todos os anos, os nosos profesores de literatura dixéronnos cales serían os libros que teríamos que ler neste segundo de bacharelato. E para o primeiro trimestre escolleron Made in Galiza, de Sechu Sende. E por incrível que poda parecer, a maldición que pesaba sobre todos os libros de literatura rompeuse. E por primeira vez en moitísimo tempo gostei dun libro de lectura obligada do instituto. Así que vamos falar un pouco de Made in Galiza, de Sechu Sende. Non é a clase de lectura que estemos acostumados nos institutos, nin en ningures. Normalmente lemos libros cuns personaxes concretos, cunha continuidade na historia, cunha presentación no desenlace. Xa sabemos todos como vai isto. Mais non é sinxelo facer unha recensión deste libro. O libro Made in Galiza non nos conta unha historia, contanos moitísimas. Como podedes comprobar, é un libro bastante fino, 130 páxinas. Tampouco é para tanto, e máis ou menos unhas 50 historias. Algunhas tan sequera teñen unha carilla, ou dúas, algunhas teñen 3 páxinas, mas solen ser historias moi curtas e moi entretidas. Non teñen nada en común, nunhas os personaxes son bellos, noutras son novos, unhas son realistas, outras non, mas todas centralizan un tema: a lingua. Mediante a caracterización da realidade lingüística en personaxes como animais ou nenos, Sechu Sende presentanos unha realidade na lingua galega actual. Fálase dos castelanismos, da minorización lingüística, do emprego da nosa lingua materna. Eu creo que o que este libro pretende, sobre todo, é facernos pensar. Se neste libro simplemente se falase dos problemas, das solucións, do modus operandi que temos que levar a cabo para correxir esa minorización lingüística, pois seguramente non tivese tanto éxito. Mais o feito de relatar historias e de construir situacións ficticias para mostrarnos eses feitos é moitísimo máis atractivo. Sempre fai pensar moitísimo máis unha historia contada en forma de fábula ou conto. A min recordoume un pouco aos bocetos de Castelao. Supoño que todos coñeceredes algún que outro debuxo de Castelao. Todos teñen algo en común. Son sinxelos bocetos cunha frase de non máis de 2 liñas debaixo. Pois esa sinxeleza artística é capaz de facernos pensar durante horas nun tema. Resulta asombroso. Sechu Sende vai nos transmitir ese mesmo espírito en forma de libro máis actualizado aos nosos tempos. Así pois, noraboa, Sechu Sende, porque lograches que toda unha clase de segundo de bacharelato namorara do teu libro. Que vos parece se agora pasamos a falar un pouco do autor deste libro, Sechu Sende? Fai moi
moito tempo que tiña pensado facer unha recensión en galego e creo que chegou o momento de promocionar un pouco a miña fermosa lingua. E logo teño unha noticia que darvos. O nacemento dunha nova canle en YouTube, en galego, O Rocho. Fai moito tempo que tiña este proxecto en mente, O Rocho das Ideas, e creo que chegou o momento de leválo a cabo. Pode que moitos non entendades este título aínda sendo galegos. Non sei se Rocho está recoñecido como palabra, mais é moi empregada na zona lucense. O Rocho é ese lugar onde ti gardas todas as cousas que non sabes onde poñer. Pois ben, nesta canle falaremos de todo, sen absolutamente ningún orden. Recensións, entrevistas, colaboracións ou temas de lingüística e literatura como alumno de letras apaixoado que sou. Todo en galego, porque creo que xa chegou o momento de fomentar un pouco a nosa lingua na rede. Así pois, se estades interesados en coñecer un pouco máis sobre esta fermosísima lingua, ou se xa coñecedes e credes que pode ser vos interesante, recomendo vos que vos suscribades ao Rocho das Ideas. Isto foi todo por hoxe. Se gostaches deste vídeo non te esquezas de darlle a gústame, compartir esta recensión por todas partes e suscribirte tanto a miña canle de literatura en castelán, El Coleccionista de Mundos, como o recén nacido Rocho das Ideas. Tedes todos os enlaces abaixo. Lembrade, larga vida aos libros e deica o próximo vídeo do Coleccionista de Mundos. Adeus!